Voltamos, de novo. Seguimos co confinamento e, como ben vedes, o confinamento nos leva a estar moito tempo sentados, moito tempo a veces inactivos e a que a nosa postura moitas veces vaya cambiando e vayámola sufrindo. Ademais, a postura está relacionada co estado de ánimo e como emocionalmente, anímicamente nos estamos atopando un pouquiño máis frouxos, máis baixos, tendemos a pecharnos, a meternos no noso interior e iso nos leva a desequilibrios musculares. O tono muscular varía, temos zonas moi tensas, moi cargadas, outras demasiado débiles e frouxas, e todo iso fai que produza desequilibrios. Bueno, a sesión entón de hoxe vai monográficamente dedicada á flexibilidade, a conseguir un maior balance muscular e a conseguir mellorar a postura. Con iso melloramos tamén o estado de ánimo. Como ben sabedes, as persoas que están máis tristes soen andar así encollidas e as persoas máis alegres andan en unha posición máis aberta, máis de procurar enerxía hacia o mundo, non? Bueno, pois todo isto de estado de ánimo, tono muscular, amplitude respiratoria, que tamén ten moito que ver coa postura e co estado de tono muscular, todo iso vamos a traballar a través da sesión de hoxe, de acordo? Hoxe, moi importante, todos os días o é, pero hoxe moi importante entrar en conexión co que imos a facer, estar moi atentos e enfocarse na actividade que vamos a realizar, porque se trata de escoitar o corpo con moita máis atención do que fixemos ata agora. Como vedes, estou poñendo un ambiente o máis relaxado posible porque vou a procurar escoitar moi ben o meu corpo, cales son as súas necesidades e darlle a súa menciña en particular, que é a flexibilidade, os estiramentos, a relaxación. Vale? Ben, hoxe comezamos de novo con reconocimento do estado corporal. Como vos digo, moita máis atención do habitual. Nos abrimos lixeiramente, colocámonos en unha posición erguida, os ombros en rotación externa, de apertura, equilibrio, orella, ombro, cadeira, xeonllo, no celo, eso é. Pechamos os ollos para notar e prestar maior atención aos signos internos, que son a dinámica respiratoria, torácica, diafragmática, hacia o abdomen. Collo aire polo nariz, soltamos suave pola boca, sempre recordade as rodillas lixeiramente activas, procurando que a zona lumbar este neutra, lixeiro tono muscular no abdome e na zona tamén lumbar glútea. Recoñecemos que o peso estamos distribuindo por igual, non estamos trasladando o peso a unha perna, a unha planta, a un pé, a unha perna máis que a outra. As cadeiras están en horizontal, alineadas. Notamos os ombreiros á mesma altura aproximadamente, os dedos ben abertos, o pescozo en extensión, a mirada, se tuéramos os ollos abertos, horizontal. Non temos ningún tipo de impedimento á hora de respirar. Notamos as vías aéreas, a farinxe, larinxe, os pulmóns, o diafragma, todos aqueles elementos que están de unha maneira ou outra relacionados coa dinámica de respiración están en pleno funcionamento, sin atrancos, sin tensións. Abrimos os ollos, despertamos a musculatura facendo un pequeno chequeo, un reconocimento. Recordade que facíamos movimentos de distensión muscular con pequenas vibracións ou movimentos sueltos e relaxados. Adiante atrás de xeonllos, soltura abrindo e pechando, bamboleos. Metíamos hacia dentro os pés e os xeonllos e facíamos o simio, unha lixeira flexión e extensión de xeonllo, producindo unha vibración que sube. Vedes que vou balanceando suavemente o corpo adiante, atrás, trasladando o peso dos meus ombreiros detrás,
detrás do dorso e agora por diante. Os ombreiros caídos e relaxados, destensados. Vedes que os brazos se moven como goma, soltos. Similar a esto, facemos un movimento pendular. Seguimos a imaginar que estamos a ser manipulados, que somos un monicreque pendurado por un fío e é a cabeza a guía do movimento. Iso vai ser un principio que imos ir vendo ao longo de todo este proceso de actividade física saudable e veremos que a cabeza é a que manda sobre o resto da dinámica corporal e o seu estado de tensión ou distensión influye na colocación no resto do dorso, do tronco, da columna e a súa vez a columna influe no resto de membros. O mesmo coa cadeira, vedes que se vai a mover como seguimos pendurados por ese fío pola cabeza como un monicreque e temos a cadeira moi frouxa movéndose en todas as direccións. O corpo vai reaccionando ao movimento, a esa dinámica da pelve. Hoxe temos que procurar escoitar moi ben o corpo, as súas tensións que vayamos atopando. O mesmo cos brazos. Movemos círculos, deixamos caer. Soltos e relaxados. Imaginade que as mans están molladas, teñen auga, como as sacudiríamos. Arriba. Deixámolas caer a outro xeito, sacudindo en todas as direccións. Eso. Flexiono lixeiramente o tronco, balanceos, co ombro, ben, caído, relaxado, intentando que se descoapte. Eso significa que se separe, que deixe espacio na articulación, que o deixemos moi pesado, moi caído e relaxado. Movémolo en todas as direccións. Flexión, despacio arriba. Mobilizamos un pouquiño as diferentes articulacións de baixo arriba. Para as sesións monográficas de flexibilidade, o obxectivo sempre é procurar unha maior amplitude de movimentos nas articulacións e iso vai estar condicionado polo tono muscular, polo grado de tensión que acumulan dentro os músculos, además da propia mobilidade articular, do capaces que sexamos de movela por as súas características anatómicas, pero o grado de tensión muscular é un factor moi condicionante, moi limitante, que vamos a intentar nos desfacer a través de exercicios suaves, progresivos, sin rebote, estáticos, progresando coa respiración e con un movimento moi lento e fluido. E iso é a capacidade de estiramento, de distensión dos músculos. Cando facemos un enquecemento, outro tipo de estiramentos, como son os lanzamentos ou rebotes, unha flexibilidade máis dinámica, sirve para crear tensión e para quentar, para que os músculos estén preparados para a acción. Pero ahora queremos desactivalos. E esa desactivación vai relacionada con respiración, calma, no estado de ánimo, vale? na parte emotiva, e en procurar movimentos lentos e con un grado de actuación sobre eles, ou sea, un tempo de estiramento prolongado. Non podemos estar o típico de contar hasta 10, non, temos que contar 20, 30 ou incluso chegar a varios minutos en las diferentes posicións, ¿sí? Para procurar que esas resistencias internas vayan cedendo, pero de unha maneira pasiva, relaxada, tranquila, e produzan de verdade o efecto de distensión, de relaxación muscular. Porque se o facemos brusco, vamos a crear resistencias, van a protexerse con maior tensión e non conseguiremos o objetivo. ¿Sí? Más ou menos a explicación. Continuamos. Estábamos con movilidade articular, de xeonllos, de pelve.
quixera que entenderades ben estes principios para utilizar de un xeito ou outro os exercicios de flexibilidade, de estiramento, segundo as súas necesidades, ben sexa para quentar, activar e predispoñernos a facer actividade física, a usar os músculos ou a desactivalos para variar o seu grado de tensión e mellorar a nosa postura, porque vamos a recoñecer zonas con maior tensión que acumulan tensión e outras zonas que están descensadas. Eso é porque hai musculatura que traballa todo o día, que é a postural, e hai outra que está á espera de facer algo, que se non o facemos se desactiva e perde funcionalidade. Vamos co pescozo, despaciño de lado a lado. Tamén quixera que distinguirades os estiramentos analíticos ou estiramentos localizados en un músculo en concreto. Por exemplo, un estiramento dedicado á musculatura posterior da escápula, porque traballei moito, por exemplo, o remo, traballei cargando os músculos e agora quero ir hacia ese obxectivo, hacia eles. Pero tamén hai outros estiramentos ou outra forma de traballalos que é a través dos posturais, dos que xa falamos os primeiros días, que son exercicios dirixidos a traballar os músculos que están relacionados uns con outros, o sea, que están encadenados. Por exemplo, vamos a facer agora algúns estiramentos dos posturais, xuntos os pés e os xeonllos, mans nas costas, os ombreiros van atrás, os cóbados tamén. Recordade, moi importante as posicións, a conciencia corporal, prestar atención, enfoque no que estamos a facer. Me poño de lado e vedes xeonllos lixeramente flexionados, pescozo en extensión, o bico lixeramente colocado. Uso da respiración, despacio, recuperamos a posición. Fixemos un estiramento anterior, para toda a musculatura posterior, outro similar. Cruzo dedos atrás, o sea, un estiramento xeral. Rodillas, xeonllos nocelos xuntiños, certa tensión na zona lumbar para procurar unha baixada controlada. Imos avanzando co peito, xa vamos coas cervicais, o pescozo baixo, brazos arriba, sigo baixando moi progresivo. Solto aire, relaxo, descenso, cada vez que boto aire noto que descende o meu tono muscular e poido avanzar, sigo arriba. Manteño a flexión de tronco, pero solto brazos, flexiono xeonllos, me abrazo por detrás, meto máis a cabeza hacia os xeonllos, estendo, pouco a pouco, máis. Unha variante do anterior, máis profunda, máis adicada á musculatura da zona lumbar, glúteos, a esta bisagra que temos aquí. Flexión de xeonllos, despaciño, me apoio, subo e xa chego. Vamos aos costados, abrimos un montón. Brazos en cruzamento. Aí, cada man tira hacia a súa parede. Avanzo con unha, busco unha parede. Busco a parede contraria. Cambiamos. Algunos exercicios son un poquinho máis dinámicos, porque recordade eso, es toda esta relación de postura, tono, emoción, movilidade, movimento lento, fluido, destensado, relaxado. Eso,
xunto un pouquinho máis os pés, xunto casi as mans diante, están xa paralelas, vou a un lado, vedes que coloco en liña os ombros en perpendicular, coa respiración, e o xesto similar a tensar un arco. Regresamos, cambio de lado, coa respiración. Regreso e descenso. Eso, Seguimos traballando toda a musculatura, todas as cadeas musculares, en este caso, laterais. Vamos a cruzar a perna esquerda por detrás, a man dereita ao costado, o brazo esquerdo sube, esta media lúa que xa fixemos en máis ocasións, pero ahora insistimos en respirar, elongar, tiro arriba da man en diagonal, esta man empurra e estabiliza, sigo cruzando, brazo en dirección a orella, completamente lateral. Despacio, desfago e regreso. Como se trata de sesións de exemplo, o que pretende dar unha guía de traballo e fomentar a autonomía e a vosa conciencia corporal, que sexades capaces de ler e entender o corpo e aplicar as técnicas ou os xeitos de traballo, os exemplos, na vosa práctica e adaptalos ás vosas necesidades. Sigo soltando e respirando. Si tedes algún tipo de lesión, de molestia, na que queirades incidir, parte destes exercicios se poden repetir máis veces, máis tempo, maior duración, ata conseguir o obxectivo que cada un de vos precise, ¿sí? Seguimos en unha posición erguida, volvemos cos brazos en cruz, abrimos aínda máis, e facemos unha especie de X, de X, donde pé e brazo contrario buscan direccións contrarias, é un sistema de autocrecimento. Estendo todas as diferentes ramas nerviosas, os nervios espiñais están agora estendendo por un lado, lonxe, brazos e pernas, cambio de lado. Recordade en insistir en buscar unha postura mantida o máximo tempo posible, progresivo, con uso da respiración. Soltamos, destensamos. Vale, vamos alá con dous guerreiros, un guerreiro frontal e outro lateral. Frontal, zancada longa, traslado peso adiante, tronco erguido, dúas variantes, unha donde hai unha torsión, brazo contrario á perna adiantada, aí, a outra no costado, e horizontal, xiro. Cada vez que boto aire, avanzo, perna posterior extendida, planta ben pegada. Manteño a postura, desfago a posición, segunda variante, palma con palma, cando collo aire tiro arriba, atrás, e ao botar o aire ou expirar, avanzo hacia adiante, arriba, atrás, adiante. Importante aquí manter o control do tono abdominal para non hiperestender a zona lumbar e crear o efecto contrario, o sea, tensar máis a musculatura lumbar. Queremos relaxada e estendela, queremos que este vertical, neutra.
arriba, atrás, respirando, apoio e despacio cambio. Vedes que os movimentos son intencionadamente lentos, fluidos, controlados. Traslado peso adiante, tronco erguido, man contraria ao xeonllo, a outra na cintura, xiro completamente horizontal. Sigo atendendo a esa colocación lumbar con tono na nosa faixa natural no abdome. Regreso, brazos arriba, segunda variante, palma con palma. Tiro arriba e atrás ao expirar. Vou adiante. Arriba, atrás, sistema de autocrecimento. Eu mesmo tiro de min, me elongo, me estiro. Procuro de maneira activa unha maior amplitude. Boto aire, relaxo e sempre distendo. Arriba despacio. Vamos con un guerreiro lateral. Zancada ampla. Temos os pés de momento paralelos, pero vou abrir o pé que acabo de mover. Vou abrilo, colocalo perpendicular. Tamén facemos aquí varias variantes. Flexión, trasladei o peso aí, apoio antebrazos. Vou por arriba, o brazo en dirección á orella. Lonxe, busco coa man alonxarme o máis posible do pé, da perna extendida, facendo unha diagonal o máis ampla e lonxana posible. Man de arriba, chega, volta hacia o pé, mantemos a posición de pernas, brazo contrario sube. Despacio, apoio, axúdeme. Para subir, movimentos fluidos, sin brusquedades. Importante, non vayamos a procurar o contrario, o sea, tensar. Cambio o peso ao pé contrario, o abro, xa está perpendicular, flexiono, a outra permanece en extensión, apoio antebrazo, por arriba. Lonxe, lonxe, lonxe. Uso a respiración como método de distensión, de baixar o tono muscular e avanzar na progresión do estiramento. Baixo man, apoio, cerca do pé, arriba. Apoio, unha man, a outra, subo, pecho, recupero a posición. Imos progresar hacia o chan. Para facer esa baixada ao chan, vamos a facela tamén moi progresiva. Os pés máis ou menos a anchura, xuntiños, menos que a anchura de cadeiras. Xuntamos tamén xeonllos como se tuvese que aguantar unha noz, aí un obxeto, e están semiflexionados, eses xeonllos. En progresión, nos vai a levar unhas 4 respiracións chegar abaixo. E como é conciencia corporal todo o tempo, movimento fluido, relaxado, o primeiro en baixar é a cabeza, arrastra as cervicais que van unha a unha rodando, rodando, rodando. Xa cheguei a máxima expiración, botei todo o aire, pero ainda estou a medio baixar. Volto a coller aire e sigo este camiño suave e lento, rodando, rodando, vértebra a vértebra. Se van deslizando as mans hacia os pés. Agotei xa
A segunda respiración, collo aire, sigo avanzando hacia a terceira, máis, collo aire, sigo avanzando, xa cheguei ao chan. Ao manter de xeito prolongado unha postura, imos pouco a pouco desactivando eses seguros internos musculares dos que falei en algunha ocasión. Recoñecen que esa nova posición pois é a habitual, a cómoda, xa non necesitan unha protección especial. Os músculos se desactivan, nos permiten avanzar. Notamos que hai cada vez menos resistencia muscular, cada vez menos tensión, e que esa postura é máis soportable, máis cómoda. Sigo soltando aire, ao perder toda esa presión interna aérea, pois me permite alcanzar unha posición máis ampla de estiramento. Xa cheguei coas mans completamente abaixo, vou estendendo os xeonllos, intentando notar que a zona do sacro e a zona lumbar suben, é como si me tiraran con un fío, cunha cordiña que estivese amarrada na última vértebra lumbar, tiran arriba, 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 subo cadeiras altas. Mantemos a posición. Vedes que son estiramentos de larga duración, usando a relaxación que nos proporciona a respiración e esa desactivación progresiva dos diferentes sensores musculares que nos acomodan a esa nova postura e nos facilitan permanecer en ela de xeito cada vez máis cómodo e relaxado. Flexión de xeonllo, avanzo coas mans, avanzo, coloco os pés atrás sobre os dedos, procuro unha posición de plancha, apoio os xeonllos, estendo xa os pés. Sigo respirando cada vez. As posturas me van resultando máis cómodas, porque xa vou de xeito intuitivo percibindo que é o que teño que facer para distender, para relaxar, usar a respiración, desacomodar a tensión que se acumula nas articulacións e ampliar o movimento. Dende aquí, con calma, imos hacia atrás. Imos baixando o peito entre os brazos, imos cada vez deixando que se apoie a nosa fronte, deixamos as mans lonxe, lonxe, lonxe. Unha variante, vimos, por exemplo, do lado dereito, man dereita, cruzamos hacia o lado esquerdo, piso coa man esquerda a miña dereita para fixala e boto o peso pero hacia a cadeira dereita, hacia a coxa dereita. E incido máis no estiramento do costado dereito. O mesmo do lado esquerdo. Cruzo man esquerda, piso coa dereita e cambio o peso hacia a coxa esquerda, procurando unha diagonal longa e un maior estiramento do lado esquerdo. Recupero, eso é, sigo nesta posición. Fixadevos agora, vamos a intentar o seguinte: cruzar unha perna por diante,
apoiada sobre o muslo da perna adiantada e o ventre é o primeiro que avanza. Imos notar a tensión na zona lumbar glútea sobre todo. Moi progresivo, sigo respirando, en cada respiración avanzo poucos centímetros, moi progresivo. Non queremos crear resistencias internas, queremos desfacelas. E iso precisa de un movimento controlado, consciente, lento e progresivo. Recoñecendo o tono muscular a nivel interno, xa temos esa propiocepción traballada, xa notamos esos sensores e podemos usalos para desactivar e avanzar. Cambiamos, cruzo, ventre, avanzo, primeiro coa zona lumbar, hacia adiante, focalizando a atención en esta zona de flexión lumbosacra, descenso glúteo, relaxo, noto que está esa zona contraída, vamos soltando, focalizamos a nosa atención en eses grupos musculares e ímolo soltando a medida que expiramos e avanzamos. Suave, arriba, colocamos os xeonllos ben abertos, os pés tamén ligeiramente abertos, apuntando cos dedos hacia o exterior, antebrazos apoyados un pouco adiante, e vamos a intentar levar o peso hacia atrás, e vamos a notar tensión na cara interna, nos muslos, nas pernas, estamos a estirar os aductores. Podemos cruzar os brazos e ir coa fronte. Arriba, despaciño. Antes fixemos un guerreiro de pé. Facemos o mesmo guerreiro, pero en esta posición xa máis baixa. Avanzamos. Imos a facer 3 variantes aquí. E este guerreiro ímolo completar con un estiramento de reto anterior, de cuádriceps. Fixadevos, vou a ir a apoiar a man contraria ao pé e á vez xa estou erguendo, o vedes de lado mellor. Estou erguendo o pé posterior, que xa o teño localizado, xa tiro del. Si son quente facelo sin apoio de man, o podo facer na vertical. Solto, estendo. Soltamos a bodiño e estendo xeonllo a perna adiantada, avanzo co ventre adiante. Soltamos e cambiamos. O mesmo do lado contrario. Zancada longa, amplio. Xa estamos en posición de guerreiro, pero queríamos insistir no cuádriceps. Collo, perna posterior. Si son quente facelo en vertical, mellor aínda. Busco o equilibrio. Moi progresivo vou tirando. Si non son quen, podo apoiar a man contraria. Suave,
soltamos, estendo perna anterior y traslado peso encima. Sigo respirando, destensando y avanzando de xeito progresivo. Despaciño, soltamos y desfacemos a posición. Sentamos, abrimos gran amplitud, imos a esconder un brazo, brazo contrario por encima, en dirección á punta do pé. Cambiamos, vamos ao lado contrario. Está sendo unha guía de un montón de exercicios, pero, como xa indiquei ao principio da sesión, deberíamos quizáis focalizarnos en menos exercicios e máis tempo sobre eles. Que os estiramentos, que as posicións de estiramento tuvesen maior duración da que están tendo. Eso, sigo. Fago a serra, avanzo, cruzo, a man contraria vai atrás e me axuda a impulsarme hacia diante. Cambiamos, mesmo, brazos en cruz, vou a un lado, a man se coloca detrás para axudarme a impulsar e ir adiante. Sempre progreso, sobre todo o ventre e o ombligo primeiro en ir adiante, non o pescozo nin os ombreiros, a zona lumbar, a zona do ombligo, hacia dentro, hacia adiante. Recuperamos, eso é. Nos centramos un poquinho máis xa na colchoneta. Estendemos arriba, talóns buscan o teito, eso é. Intentamos unha lixeira extensión, se non é completa, casi, de xeonllo. Intentamos que o sacro permaneza en contacto co chan e que non haxa un oco, unha curvatura lumbar. Intentamos aplanala a través da unha lixeira tensión no abdomen, os ombros ben apoiados tamén. Insistimos un pouco coa perna dereita, que pasa adiante, se coloca talón diante dos dedos. Cambiamos. Flexionamos, apoio, cruzo, en este caso a perna esquerda por enriba, os brazos en cruz. Ao cruzar a perna esquerda, a dereita que quedou abaixo vai ser o motor do movimento e vai arrastrar na súa caída a perna dereita, co cual estou provocando un movimento de torsión, porque o ombreiro contrario, esquerdo, intenta permanecer completamente pegado ao chan. A nosa mirada tamén pode ir para axudarle a ese ombro, a ese ombreiro, pode ir á man esquerda, mentras a perna dereita baixa arrastrando a que se colocou por encima, que foi a esquerda. Regreso e realizo no lado contrario o mesmo movimento. Descruzo, cruzo dereita, a esquerda
cae hacia o seu propio lado, arrastrando a dereita a nosa mirada a man dereita, que está o ombreiro pegado e a man tamén completamente pegada. Soltamos despacio, descruzo. Dous máis, que vamos a traballar un poquinho ou os vamos focalizar hacia musculatura superior, que ata o de agora pois non fixemos prácticamente ningún. Imos boca abaixo, cara abaixo, nos colocamos, vamos co brazo dereito completamente extendido, ombreiro ben pegado, man esquerda apoyada cerca do ombro e xiramos, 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 deixando atrás. A liña dos ombros estáse a separar da liña formada polo brazo dereito. Canto máis abramos ese ángulo, maior estiramento. Pode ser en diferentes posicións, podería ser co brazo pregado en 90 grados ou incluso en unha diagonal, e así incidiríamos en diferentes porcións, neste caso da musculatura pectoral. O mesmo, apoio a man dereita, brazo esquerdo completamente extendido, importante que o ombro este ben pegado, xiro, deixando atrás o brazo, abrindo ese ángulo o máis posible. Regreso, brazo dereito, cruza por debaixo, en diagonal, como se fose o bolsillo contrario, apoio todo o antebrazo e brazo e o peso encima directamente do ombreiro. Descruzo e cambio. Estamos a estirar sobre todo a musculatura do ombro anterior, ou seja, o deltoides. Estou estirando en dirección ao bolsillo contrario, apoio ben o brazo e antebrazo, peso encima. Despacio, descruzo. Xa aproveitando a posición, imos facer outro, en este caso, para toda a musculatura moi interna da pelve. Vamos a subir un xeonllo, abrimos en 90 grados, tamén o pé, e vamos a intentar, é un estiramento moi sutil, apenas parece que fagamos movimento. O oco que nos queda aquí debaixo do pubis, vamos a intentar desfacelo, lixeira tensión en glúteo, avanzando coa pelve hasta intentar que o pubis chegue a tocar por completo na esteriña. É un estiramento moi concreto desta musculatura máis cortiña que temos na cara interna do muslo, dos adutores máis pequenos e cercanos ao pubis. Suave, relaxamos, extendemos, cambiamos de lado, abro xeonllo, abro pé, 90 grados en cadeira, 90 en xeonllo de flexión, e vamos moi sutil empurrando coa nosa musculatura glútea, intentando avanzar e que o pubis chegue
a contactar soltamos, extendemos despaciño, nos tentamos incorporar, facemos simplemente un exercicio de mobilidade básico que é o can e o gato. E avanzando no tema posterior que veremos en outras sesións, que vai ser tamén de terapia cráneo-sacral, e de movimento fluido, de balance tamén. Imos, fixadevos, inclinando orella hacia un ombreiro, redondeando de maneira lateral a columna, trasladando o peso, fluimos hacia o lado contrario. Este exercicio complementa ao can e o gato, que é o movimento adiante e atrás da columna, e neste caso fluimos e xeramos movimentos laterais, sempre iniciados e acompañados pola cabeza. E ademais, dentro da cabeza, outra estrutura importante son os ollos. Os ollos dirixen o movimento da cabeza, co cual se eu miro de reollo como se quixera mirar o meu ombreiro, o pescozo avanza máis e o movimento é máis amplo e fluido. Ou sexa que movemos ollos, detrás dos ollos vai a cabeza, detrás da cabeza vai o resto do tronco. Isto é. O mesmo podría ser arriba e abaixo, mirando o ombligo, mirando arriba. Entón o can e o gato nos vai a salir moito máis amplio se o facemos sempre guiados pola vista. Ben, últimos 2 minutos. Imos facer un mínimo traballo de respiración, meditación, relax, distensión muscular, vale? Concentración xa, enfoque, por último, en distender, relaxar, baixar o tono muscular. Buscamos unha posición cómoda, que pode ser sobre os xeonllos. Si esta posición me causa dolor ou molestia, pode ser sentado, coas pernas cruzadas cómodas, pode ser un pouco máis amplio unha de arriba da outra, e as mans apoiadas sobre o noso regazo, por decirlo así, o noso colo. Os ombreiros hacia atrás, caídos e relaxados, pescozo en extensión, e pechamos os ollos. 2 minutos simplemente guiados, xa non pola vosa vista no vídeo, sino pola miña voz, simplemente. Os ombreiros caídos e relaxados. Facemos un pequeno chequeo do estado corporal. Xa que temos agudizada a propiocepción, notamos que un fío imaginario nos tira do noso cráneo, da nosa coronilla, elongando o pescozo. Eso crea que o tronco se alinee nunha vertical e a respiración este completamente libre, sin atrancos, profunda, collendo aire, elevando hacia a zona inferior do tórax, distendendo o ventre, sacando o embigo fora, e enchendo ben esa barriga de aire. Temos completamente alineadas as vías aéreas, collendo aire polo nariz, profundiza ao fondo do noso tórax, do noso ventre, do noso abdome, dilata ben a barriga e soltamos suave. Estábamos chequeando o estado de tensión muscular, tiñamos esa cabeza ben extendida por ese fío imaginario, cervicais alineadas, os ombros caídos e relaxados.
Non subimos as clavículas nin os ombreiros ao respirar. Notamos como os brazos están relaxados, ombros caídos, mans cos dedos entreabertos, apoiadas completamente sobre as nosas pernas. Relaxamos tamén as cadeiras, as coxas, pernas ben apoiadas, sin tensión. O noso foco de atención é o tono muscular, o grado de tensión que notemos en cada un dos músculos, que intentamos desfacelo. Agora xa sabemos como. Noto tensión, deixo caer as articulacións, fago moi pesado o corpo, esa zona muscular, deixo que a gravidade arrastre os ombreiros, os brazos, as pernas, mentras que un fío imaginario tira da miña cabeza. Caen os membros, sube a cabeza, estende o pescozo, e o meu foco tamén é a respiración. As diferentes imaxes do día a día que se me poden cruzar pola mente agora mesmo non existen. Nos paramos simplemente en observar o ciclo de respiración. Collo polo nariz, solto pola boca suave. Notamos que as pálpebras dos ollos están caídas, sin tensión. As mandíbulas tamén caídas, sin apretar os dentes. A fronte sin enrugas. A pel da nosa faciana relaxada. O foco está na respiración. Colocamos unha pequena mueca de sorriso na nosa faciana, nos nosos beizos. Notamos que cada respiración é unha sensación de apertura no tórax e de transmisión de enerxía hacia o exterior. Este sorriso que acabamos de colocar na nosa faciana nos fai brillar, nos fai sentir en apertura, en enerxía que irradia o noso corpo. Solto aire dicindo a palabra relax. Mentras sorrimos, distendemos o corpo, relaxamos o ventre para que se hinche por completo. Soltar tensión, soltar aire, coincide todo a un tempo. E relax. Unha máis. Soltar e relaxar. Imos abrindo ollos, imos movendo de xeito intuitivo, relaxando ombreiros, movilizando como nos vai pedindo o corpo, que xa temos unha noción do seu estado máis profundo, unha propiocepción, unha conciencia corporal cada vez maior, o cal nos vai a proporcionar a capacidade de analizar a nosa postura diaria, a fluidez dos movimentos, as rixideces que se produzan, e podemos facer un maior control corporal. E o que nos vai a dar, por suposto, todo iso é saúde. Vale? Grazas, seguimos o próximo día.